Unha 29 minutos, continuamos en Más de Uno Ourense en Onda Cero. Saudamos agora ao voceiro socialista na Deputación Provincial, Álvaro Vila. Bos días. Hola, bo día, Paco. Podemos dar por rematado o entendemento entre PSOE e Partido Popular na Deputación? No, en absoluto. Nós seguimos na nosa mesma línea que fixemos hai un ano. Bueno, a mesma postura que tiñamos hai un ano, a mesma postura que temos agora. Si é verdade que neste caso os orzamentos non se estaban negociación, pero a nosa línea é exactamente a mesma que tiñamos antes. Que posición sosterán entón os socialistas de cara ao debate de orzamentos? Vamos a ver, nos nas comisións de fai unha semana analizamos os orzamentos, fixemos unha proposta de 4 puntos de que consideramos que había que mellorar, que reflexan ni máis ni menos que acordos que tomamos ao longo do ano en diversas iniciativas, diversos acordos que tiramos na Diputación. Bueno, hasta agora non temos resposta, a ver se mañá no debate dos orzamentos temos resposta. En base á resposta que teñamos, pois decidiremos o noso voto mañá, realmente. Voto aínda entón, por lo tanto, sen decidir. Sí, é dicir, se os orzamentos se manteñen tal como se nos presentaron, o noso voto será negativo, e se atenden, digamos, as nosas propostas que chegamos, pois o noso voto, igual que o ano pasado, pois sería abstención. En todo caso, xa non hai diálogo como antes, rachou ese feeling que había ao comezo de mandato? No, vamos, o feeling, si é verdade que o ano pasado, indudablemente a quen lle corresponde presentar uns orzamentos, debatilos, intentar chegar a acordos coa oposición, é o grupo do goberno, neste caso o presidente. E o ano pasado, se na instancia nosa, cando habíamos feito aquela proposta, se entablou ese tipo de diálogo. Este ano, pois, non sei cuáles son as circunstancias, pero si é verdade que non se entablou ningún tipo de diálogo para negociar os orzamentos. Que creen que fará a democracia ourensana neste debate? Pois mira, democracia ourensana na xunta de portavoz, nas comisións, o sea, nunca fala, nunca se pronuncia, nunca fai intervención ninguna, descoñecemos. A postura que vai tomar a democracia ourensana mañá non o sabemos. Ninguna mera sospeita? Vamos a ver, as sospechas podemos las ter en base a cosas que pasaron anteriormente, pero si é verdade que eles non manifestaron en ningún momento cuál vai ser a súa actitud. De fondo, evidente que la esa posibilidade que houbo dunha moción de censura na institución. En primeiro lugar, quen propuxo a quen desbancar a Luís Menor da presidencia? No, vamos a ver, es que a mí eso fai moita gracia, a mí pilloume, o sea, a mí colleume de viaxe, estaba fora de España incluso, e a rumorología toda que periódicamente, a máis cidade de Maroteca o va a ver que cando en Ourense Capital ou no Partido Popular en Ourense Capital hai algún tipo de problema, a rumorología sempre surge, alguén se encarga de alimentar esa rumorología e finalmente, pois, neste caso alguén entra, digamos, ao envite que fai unha forza política, nós en todo momento nos mantemos a margen deso. Bueno, non sei, alguén se encarga de alimentar esa rumorología, pero se te fixas, periódicamente volvemos sempre a mesma. Durante 5 anos volvemos sempre a mesma rumorología e ao mesmo final. Non houve, polo tanto, ningún tipo de contacto, reunión con Democracia Ourensana para valorar esa posibilidade, porque delo falou Luís Menor, presidente da Deputación, e ese foi o motivo, a razón pola que o Partido Popular cambiou de postura no Concello de Ourense nun debate sobre modificacións de decreto. Bueno, esa foi a justificación que deu, é dicir, agora me costa creer con unha modificación de crédito de 20 millóns, máis outra modificación de crédito de 20 millóns, que este supeditado a unha rumorología que pode haber alimentado por unha parte interesada. É dicir, eu creo que a política ten que ser un pouco máis estable, máis seria, e se tú consideras que debes aprobar unha modificación de 20 millóns de euros por as circunstancias que sea, explicas e aprobas, pero non en base a rumores que pode haber de contacto, de falamentos e demais. Aquí todo o mundo fala con todo o mundo, pero é moi distinto a entrar en unha negociación, a entrar nunha posibilidade de unha moción de censura, é totalmente distinto. Voltemos aos orzamentos provinciais. Que pasará entón co plan Cooperou? Sigue adiante? No, vamos a ver. Subirá en canto a aportación? Vamos a ver. A proposta que vai en nos orzamentos deste ano ni máis ni menos a que habíamos pactado o ano pasado. Cunha salvedad. No ano pasado habíamos pactado de que se incrementaba nun millón,
pero tamén que se incrementaba, digamos, percentualmente un 1%. Entonces, si se cumple o 1 millón, que pasa de 17 a 18 millóns de euros, o plan cooperou, pero se incumple, digamos, o porcentaje. Recordemos que suben o orzamento prácticamente 9 millóns de euros. Entón, nós o que reclamamos é que se incorpore 1 millón máis de euros, ese plan cooperou e que pase de 18 a 19 millóns de euros inicialmente no plan cooperou. Que posición sosteñen os socialistas en relación coa existencia do INORDE? Vamos a ver, está moi clara, é dicir, fai un mes aproximadamente aprobamos por maioría a disolución do INORDE, e nós o plantexamento que facemos agora é que entendemos que dun día para outro é moi complicado absorber un organismo como o do INORDE, personal, etc. Entón, a nosa proposta que é agora é encargar un estudio económico, financiero e xurídico para, ao longo do ano, poder acometer e levar a cabo, digamos, esa absorción do INORDE por parte da Diputación. Que propostas de modificación levan entón os socialistas para os orzamentos que mañá serán debatidos na institución? Que ideas propoñen para incluir nesos orzamentos? Sí, básicamente son 4 puntos. Un, o que habíamos comentado anteriormente, de incrementar 1 millón de euros máis o plan cooperou. Outro é un acordo que habíamos tomado tamén ao longo do ano, incrementar a dotación os concellos que teñen auditorio, de pasar de 40 a 50.000 euros, que non veñen recollidos nos orzamentos, para cofinanciar os auditorios. E, por outra parte, houve un plan de vivenda que habíamos tamén aprobado unha moción no respecto, donde solicitamos que se dé unha dotación de 250.000 euros e como máximo 20.000 euros por concello para acometer ben compra ou ben rehabilitación para dedicar a vivenda social. Esas son as nosas reivindicacións, e máis a outra que xa a mesma do ano pasado, que na primeira modificación que ven sendo en marzo aproximadamente, se adiquen 3 millóns de euros máis o plan cooperou, que bueno, que eso non hai, o ano pasado se fixo, e a modificación debería ir por ese sentido. Por último, a vista do ocorrido coa DINA en Levante, en Castela-A Mancha, reivindican vostedes que se xa activado o plan Emergou. Por que? En que consiste ademais este plan? Sí, porque, vamos a ver, cando se dan estas circunstancias, pois se leva a reflexionar que é o que podes facer tú e o que está feito. No seu momento se había aprobado un plan ao respecto, pero non se dotou financieramente e non se levou a cabo, simplemente se quedou nunha idea. Entón, o que pedimos agora é que con tempo, antes de que veña unha desgracia que teñamos que acometer, que eso se leva a cabo e se dote financieramente, lógicamente, para acometer ese plan para esos concellos que están diagnosticados que teñen peligro, digamos, dunha emergencia en caso de inundación e demais. Cales son eses concellos, por situalos na xeografía ourensán, que se poderían ver máis afectados que por unha hipotética situación meteorolóxica adversa que provocara inundacións? Sí, pois, entre outros, os máis significados son Xinzo, son Verín, e o Barco de Valdeorras e Ribadavia. Son os máis significativos, a cuenca do Arnoia son os máis significativos. Entonces, creo que temos que tener diagnosticado este plan, e tamén, o sea, falamos de unha dotación económica sincera, pequena, pero sí levar a cabo ese diagnóstico, ese plan, para, en caso de sufrir algún tipo de inundación ou emergencia climatolóxica, pues estar ao día. Álvaro Vila, voceiro socialista na Deputación Provincial de Ourense, gracias por atender en directo a chamada Onda Cero. Bo día e ata unha nova ocasión. Moi ben, moitas gracias. Hasta logo.